Clase total número 2.
continuación, con el canal 4, final, carta juvenil femenina inscripción. A. Elisa Rosales Gómez. A. Aldara Rojo Negro.
continuación, en el 2004, final, Casa Juvenil Femenino A. Teresa Rojas Guzmán. A. Lucía Pompeya González. Sí. Por favor, delegado do Club Bastante Ferrol, delegado do Escuas Cruz Santiago, delegado de Acaibriu, por favor, mesa central.
delegado del Club de Karate Cedeira, delegado de Escuela de Karate Nanón, delegado del SIJA.
Os delegados dos distintos clubs que no hayan recollido o obsequio, por favor, vengan a mesa central. Delegados los distintos clubs que no han recollido obsequio, por favor, a mesa central. Delegado Maceda, por favor, a mesa central. Delegado do Siján, a mesa central. Delegado do Club PD, a mesa central. Avísame al de al lado. Ahí sí que tenéis ahí. Buenos días.
continuación, en tatami, final, kata juvenil masculino de iniciación, Aka, Alejandro Díaz Grande, Pau, Iker Lapinas Belmonte. Delegado coach de Akai Ryu, delegado coach del Bunkai, delegado coach del Busikai, delegado coach de Balta, delegado coach de Naveiras, delegado coach de Gándara, delegado coach de Dokomo, delegado coach de Siai Narón, también de Escuela Karate Narón, del Galaico, del Kaife, del River Stone, del Rebucam.
Mauro presentador. Mauro presentador. Delegado do Galaico, delegado do Club Palma, delegado do Lusigai, delegado do Club SAC,
que el total ninguno, final, plata, cadete masculino y selección. Acá, Leo López Vázquez, Pau, Iago Rodríguez Subasta. Delegado de Sotocana, Rúa, Karate Cruzar, por favor, a mesa central.
¿De verdad? ¿En serio? No. Un cable. Una caja. A continuación, en tatami 3, final. Kata cadete masculino avanzado. Aka, Jacobo Castillo Fernández. Ava, Brian Rodríguez Carballo. A continuación, en tatami 4, final. Kata cadete femenino avanzado. Aka, María Ventureira López. Ava, Lía Benavar González.
continuación, competición 2, final, Caza Cadete Femenino Iniciación. ACA, Abril Rojo Ortiz. PAO, Sofía Pinillo Díaz. Pita, acuda mesa central. Pita, mesa central. Pomos punteiros. Pero pomos punteiros. Aí.
Ahí.
favor, competidores del comité, formen los seus tatamis solo o outro que se vaya a disputar. Solo os competidores do primeiro encontro. Formen o tatami para o saúdo. Árbitros do tatami número 4. Por favor, formen. Por favor, árbitros do tatami número 4. Formen para o saúdo. A continuación pasamos a modalidades de comités. Tatami número 1, comité cadete masculino, menos de 52 kilos, nivel de iniciación. Tatami número 2, juvenil masculino, menos de 42 kilos, nivel avanzado. Tatami número 3, juvenil masculino, menos de 42 kilos, nivel de iniciación. El tatami número 4, juvenil femenino, menos de 52 kilos, nivel de iniciación. Mushidachi, saludo. Juvenil, rey. Hotel, rey. Sorte.
Hola, sí. Sí.
sí, sí. Sí. Menos 28 de puntuación. Arca, así tenemos un año. Lao, Ismael, a continuación pasamos a entrega de medallas a la modalidad de kata juvenil masculino avanzado, kata juvenil masculino iniciación, kata juvenil femenino avanzado, kata juvenil femenino iniciación, kata cadete masculino avanzado, kata cadete masculino iniciación, kata cadete femenino avanzado y kata cadete femenino iniciación. Deportistas, medallistas, sitúense a un lado del podio.
Medallistas de kata masculino Ado, Sian Souto, Nathan Barrera, Bruno Bermejo e Valdiel Melo. Por favor, no puedo. Repito, Sian Soto, Nathan Barrera, Bruno Bermejo, Valdiel Melo, por Otorio. Iker Lamelas, Alejandro Díaz, Thiago Tobao, Pablo García. Kata masculino, Jacobo Casado, Brian Rodríguez, Ángel Rodríguez, Víctor García. Ángel Rodríguez García, Víctor García Fragua, por favor, Otoño. Ángel Rodríguez García. A continuación pasamos a entrega de medallas en la modalidad de kata cadete masculino nivel avanzado. Entrega las medallas Pablo Diego Moreda Gil, alcalde del Concello de Cedeira. José Antonio Rodríguez Arribe, primer teniente alcalde en Patrimonio y Deportes. María Pernas Díaz, concejera do Rural. Jesús Romero Celos, concejero Torres. Terceros clasificados para Víctor García Fragua y Ángel Rodríguez García. Segundo clasificado, Brian Rodríguez Carvalho. El primer clasificado y campeón de la Liga, Jacobo Casado Fernández. Los seres acompañados por Óscar Lafuente, presidente de la Federación Galega de Kata.
Preparado cadete masculino iniciación. Leo López, Yago Rodríguez, Miguel Brocos, Pablo Soto. Por favor, al podio. Terceros clasificados a Pablo Soto Lamas y Miguel Brocos Marcos. Segundo clasificado, Yago Rodríguez Fugasti. El primer clasificado y campeón de la liga, Leo López Vázquez. Preparado kata cadete femenino nivel avanzado. María Ventureira, Lía Benavar, Sara Torrecilla, Norma Ulloa. Terceras clasificadas a variedad de kata femenino nivel avanzado. Terceros puestos para Noa Ulloa Vázquez y Sara Torrecilla Castro. Segundo puesto para Lía Benavar González. El primer puesto campeona de esta liga, María Ventureira López. Preparado cadete femenino, iniciación, Sofía Piñeiro, Il Rojo, Sara Fernández, Daniela Meirillo. Sara Fernández, por favor. Sofía Piñeiro. Sofía Piñeiro. Sara Fernández. Terceros puestos para Daniela Meirillo, Suayero y Sara Fernández Franco. Segundo puesto, subcampeona Rojo Ortiz. El primer puesto de campeona, Sofía Piñeiro Muñoz. Preparado kata joven femenino nivel de iniciación. Elisa González, Aldara Rojo, Nerea Álvarez, Estela García.
Por favor, las modalidades de kata juvenil, tanto nivel inicial avanzado, sitúense en un podio. También preparado comité juvenil masculino menos de 36 kilos, nivel avanzado. Comité juvenil masculino menos de 42 kilos, avanzado. Juvenil masculino menos de 42 kilos, iniciación. Juvenil masculino menos de 48 kilos, iniciación. Juvenil masculino menos de 60 kilos, avanzado. Juvenil femenino menos de 42 kilos, iniciación. Juvenil femenino menos de 52 kilos, avanzado. Juvenil femenino menos de 52 kilos, iniciación. Cadete masculino menos de 52 kilos, iniciación.
Teresa Uxía Folgueira. Comité submasculino menos de 60 kilos, nivel avanzado, José Suárez e Brais Ventoso. José e Brais Ventoso, sitúense no podio. Brais Ventoso. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Pablo Diego Moreda Gil, alcalde do Concello de Cedeira. Moi bos días, Pablo. Hola, que tal? Bo día. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación, gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Pois moitísimas grazas, a verdade é que son grazas compartidas a vos por confiar no noso concello, na nosa vila para organizar este excelente campeonato que se está a desenvolver e que nos está traendo unha experiencia nova cara ao noso concello, cara aos nosos deportistas. Bueno, o prazer é noso. De feito, Cedeira acóllenos da mellor maneira posible, xa que no día de hoxe contamos con 626 competidores, batindo así un novo récord de participación neste campeonato. Bueno, alégrome moitísimo de que Cedeira sexa pues, ese lugar idóneo, ¿no? Donde se podan desenvolver estes campeonatos, como dixen antes, porque realmente tamén é unha localidade moi cómoda para vir coas familias, para que as familias disfruten do que é a nosa vila. Estamos agora mesmo nunhas instalacións deportivas rodeadas de outras instalacións deportivas, a 5 minutos do centro, a 5 minutos da praia, a 5 minutos de dar un paseo por calquer sitio e calquer rincón que temos aquí. Sen dúbida, isto é moito máis que un pabellón, ¿no? Está rodeado de diversas actividades, diversos recursos que podemos utilizar. Bueno, Pablo, gustaríanos saber que opina vostedes sobre o desenvolvemento deste campeonato. Pois estamos moi contentos, porque realmente Cedeira confía moito no deporte. Traballamos moito polo deporte, creemos que o deporte forma parte das nosas vidas e ten que formar parte da nosa cultura. A maioría, incluso dos concelleiros, somos todos deportistas ou viñamos do mundo do deporte e seguimos practicando deporte. E intentamos tamén darlle visibilidade a deportes que se van fora dos estereotipos dos de sempre, do fútbol, o baloncesto, que hai deportes como o remo, como a natación, o triatlón, o duatlón, e incluso agora mesmo o karate, que queremos tamén visibilizar este deporte polos seus valores que transmite e porque tamén nos dá unha experiencia diferente, ¿no? E creo que é un premio moi máis que merecido aos anos de traballo que leva feito desde o clube. Pois sí, sen ninguna dúbida. Ademais, contamos aquí en Cedeira co seu club local, non? O Club Escola de Karate de Cedeira. Gustaríalle compartir algúns elementos máis destacados sobre o seu club local? Mira, estou máis que contento porque sei que leva moitísimos anos traballando, moitísimos anos facendo un esforzo extraordinario, adaptándose a instalacións que agora vemos que temos unhas instalacións moi boas, pero que onde os últimos 10 anos lles demos un impulso enorme, non só a estas, senón a outras que temos. E para eles tamén, pois é iso, sempre é un deporte máis complexo agora de buscar patrocinadores, porque se sale dos deportes de sempre, non? E creo que están facendo un traballo excelente, creo que este campeonato vai dar un empuxe máis grande, todo o meu orgullo a Kiko, a todas as familias que se involucran no día a día para participar e sobre todo a todos os deportistas e deportistas, aos que gañan e aos que compiten para que os seus compañeros cheguen sempre ás máximas cotas. Por suposto, de feito contamos neste campeonato con 18 participantes deste club local, e, bueno, sumados a todos os que xa mencionamos antes, non? Con esta enorme cifra de participación.
porque ao final esta é a terceira xornada da Liga Galega de Karate, que ten como obxectivo principal a participación e dar lugar tamén a iniciación na competición do karate, non solamente no Campeonato Galego Oficial, senón estas ligas sirven para promocionar os máis primeirizos, non, neste mundo da competición. Sí, eso é moi importante, quer dicir, sempre ao final pensamos que todas as competicións ten que haber un gañador ou unha gañadora, pero non, todas as competicións que ten que tener moitísima participación, eso que se trata de inculcar os valores no deporte. A veces, cando somos máis novos e practicábamos deportes, claro, sempre só queríamos ganar. Agora, que xa estamos un poquinho maiores, seguimos practicando deporte, dicimos que nos sigue gustando gañar, pero a verdade é que o que máis nos gusta é ver que xente participe. E por eso a min, eu sempre lle dou moitísimo mérito a todas aquelas persoas que ao final non son as que se van a subir ao podio, senón as que co seu traballo diario, co seu entreno, coa súa disciplina, co seu compromiso, cos seus compañeras e compañeiros, consiguen que estes acaden grandes logros. Este tipo de campeonatos visualiza iso, entón o que vamos a ter seguramente que hoxe da xente cere que vai ter unha resposta moi positiva de estar aquí, vamos a conquerir que o día de mañán Kiko teña esa sorpresa de que o ano que ven, sin ver ser 18 nesta prova aquí en Cedeira, poidamos ser 30, sería para nosotros un orgullo enorme. Por suposto, ao final o máis importante é disfrutar do camiño, non? E non só pensar no lugar final, verdad? Bueno, por outra parte, este tipo de eventos moitas veces son valorados únicamente co fin deportivo, pero vostede cree que este campeonato tamén pode supoñer un factor favorable para Cedeira, para o seu turismo? Sí, a ver, nosotros agora mesmo sabemos que promocionamos moito tamén o turismo a través do deporte, é dicir, ven moitísima xente a Cedeira por o tema do deporte. Aquí no verán organizamos todo tipo de eventos, de campeonatos galegos de duatlón, de triatlón, regatas de traineras, o ano pasado tuvamos probas do Circuito Nacional de Volei Praia, tenis praia, campeonato de pádel, outro campeonato de volei a nivel campus da Federación. Bueno, quer dicir, estamos abertos a todo. Está claro que este tipo de eventos o que favorece tamén é que persoas do entorno da comarca veñan a Cedeira, que xa venen pasar o fin de semana e poidan a través deste deporte visualizalo, a través deste deporte e outros deportes poder participar en outras actividades que teñen relación co turismo. Aquí agora mesmo somos xeoparque, somos o segundo xeoparque que hai en toda Galicia por do xeoparque de Montañas do Caurel, fermoso, que temos na provincia de Lugo, e somos o 17º de España, é dicir, estamos certificados pola UNESCO, levamos 9 anos traballando, e o tema do xeoparque é disfrutar a través da xeoloxía, da naturaleza que temos e todo o que temos, é dicir, da arqueoloxía, de xeoloxía, da ornitoloxía. É dicir, Cedeira, agora mesmo os pais que están aquí na grada, en 5 minutos están na praia, en 5 minutos están na montaña, ou 5 minutos están na praza ou tomando algo nun restaurante. Entón, creo que temos unha vila ideal para poder desenvolver este tipo de actividades e hoxe cun tempo fantástico, que a verdade que encargámolo, non é que viñera polo azar, pero bueno, ao final hasta o tempo nos acompañou, non? Pois sí, a verdade é que todos os factores reman ao noso favor neste campeonato. A climatoloxía é excelente e, bueno, así tamén nos permite disfrutar un poquinho máis de todos os factores que nos ofrece Cedeira, que non son poucos. Tras ter a oportunidade de visitar estas terras, unha cousa na que todos estamos de acordo é que Cedeira ten un encanto especial e de seguro que todos os karatecas galegos que están hoxe aquí as súas familias estarán encantados de volver noutra ocasión. Sí, a ver, eu estaba antes na entrega de premios e recordo unha chica de Ribadavia me dixo que me levanté a 7 da mañá para poder vir para aquí, no? E tamén me gustaría, pois eso, que coas familias que disfruten de Cedeira. Cedeira ten unhas paisaxes fantásticas, Cedeira, San Andrés de Teixido, que é o segundo centro de peregrinos máis importante de Galicia por Santiago, onde que para os galegos é o máis importante, ou a Garita de Herbeira, que está situada no acantilado máis grande da Europa continental, a 600 metros de altura, no? O seu día fantástico para ir velo, e tamén animo a que se queden a ver o atardecer, a posta de sol que vai haber en Cedeira, ou incluso tamén nos povos que temos ao redor, que tamén son povos moi fermosos. É dicir, Cedeira o bon que ten é que está aquí situada e temos un enclave turístico con outros concellos que estamos moi orgullosos do noso patrimonio, o cal debemos dar a coñecer, preservar, para que en un futuro as futuras xeracións disfruten del. Por suposto. E, bueno, neste caso, os karatecas galegos somos uns privilexiados de poder disfrutar Cedeira e de seguro que todos o aproveitaremos estar aquí ao máximo, Pablo. Bueno,
pues esperemos que todo vos vaya moi ben hoxe, e o ano que ven, pues nos volveremos a ver. Si todo vai así, e que ao final pues, esta experiencia tan enriquecedora para vos como está sendo para nós, Cedeira sempre estará a recibirá cos brazos abertos a Federación Galega de Karate. Pois moitísimas grazas, Pablo, o prazer será noso de volver aquí dende a nosa federación. Por último, gustaríamos agradecerche o teu espectacular traballo como alcalde de Cedeira. Esperemos que nos acompañes no próximo ano. Grazas, a verdade é que sempre o dixen, para min o deporte forma parte da miña vida, para min o deporte é unha forma de vivir, é unha forma incluso de traballar. E teño moi claro que unha das prioridades máis grandes que vai ter Cedeira, despois dos servizos sociais, despois de cuidar aos nosos maiores e cuidar aos nosos pequenos a través do deporte. Moitísimas grazas pola tua entrevista, Pablo. Ata a próxima. A continuación pasamos a entrega de comité juvenil masculino menos de 36 kilos, nivel adulto. Terceros puestos para Ángel Quiñoga Labra e Mateo Aldean. Segundo puesto, Bantien Belocaro. El primer puesto y campeón, Diego Rodríguez Cuartas. Preparado Álvaro Domingo, Bruno Bermejo, David Moral e Joel Sal. Después fuera. ¿Qué decías? Que le quería sacar una foto. Ah, sí. ¿Pero a quién? Sí, pero vamos a sacar fuera una foto. Ya se pilló bastante, ¿sabes? Les grabé vídeos de todo. Álvaro Domingo, Bruno Bermejo, David Moral, Joel Sal. A continuación pasamos a entrega de medalla de juvenil masculino menos de 42 kilos, el avanzado. Entrega Pablo Diego Moreno Gil, alcalde do Concello de Cedeira, xunto a Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega. Terceros postos, Joel Sal Pazos e David Moral Casadagos. Segundo posto, Bruno Bermejo Roel. En primer posto de campeón, Álvaro Domingo Montañés. Preparado Fabio Rodríguez, Alex Feiras, Bruno Santos, Santiago Rivas. Pasamos a modalidade comité juvenil masculino menos de 42 kilos, nivel de iniciación. Terceros postos, Santiago Rivas Echegaray e Bruno Santos Seixo. Segundo posto, Alex Carreiras Rodríguez. En primer posto, el campeón, Fabio Rodríguez Rodríguez. Preparado comité juvenil masculino menos de 48 kilos. Iniciación. Asier Lemos, Ismael Vázquez, Anso Rodríguez, Alejandro Díaz. Asier Lemos,
Ismael Vázquez, Anso Rodríguez, Alejandro Díaz, Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con María Pernas Díaz, concelleira do Rural de Cedeira. Moi bons días, María. Bos días a todos. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación, gostaríamos agradecerche a túa presenza neste campeonato. Gracias a vos por estar aquí, porque isto é moi importante para o noso povo, co cal o menos que podemos facer é axudar e colaborar en todo o que se poida. O prazer é noso, María. Bueno, contanos, gustaríanos saber a túa opinión sobre o desenvolvemento deste campeonato aquí en Cedeira. Mira, isto é importante para os nenos, porque os nenos teñen sempre unha disciplina, os deportistas teñen unha disciplina que despois levan a súa vida e é moi importante para eles. Este pobo, gracias a todos o que temos, pues, é un pobo de deportistas e estamos moi orgullosos delo. Conseguir ter este campeonato aquí é un logro que tuvo o noso clube, un clube que leva casi 20 anos aquí, que ten máis ou menos 40 nenas e nenos, e que hoxe está participando en este campeonato 18, estamos moi orgullosos deles. Para nós é un orgullo poder colaborar en todo o que poidamos. Pois sí, ademais, o karate galego foi aquí acollido en Cedeira de maneira triunfal. Xa que, bueno, como todos sabemos, batimos un récord de inscripcións con nada máis e nada menos que 626 participantes. Sí, repito, un orgullo para o pobo, un orgullo para o clube e un orgullo, desde logo, para o concello. Sen dúbida, orgullo para a Federación tamén, xa que, bueno, o obxectivo das nosas ligas, esta é a terceira xornada da Liga Galega de Karate Infantil, é a participación, ¿no? Dar a coñecer as novas promesas do karate que se inician neste mundo tan bonito e tan enriquecedor da competición no karate, e, bueno, o obxectivo estáse cumplindo con creces. Mira, os nosos nenos están seguramente hoxe vivindo un dos mellores días da súa vida, porque a pesar de que eles van por toda Galicia participando en todos os campeonatos, nos campeonatos galegos, telo na túa propia casa, onde ti entrenas todos os días, para eles é un aliciente. Eu creo que isto é moi bon para levantarles o ánimo e que sigan loitando por lo que les gusta. Por suposto, totalmente de acordo. Bueno, María, ademais, como xa sabemos, ti estivese moi relacionada co deporte durante toda a túa vida. Dende a túa perspectiva dentro deste mundo do deporte, que opinas sobre o karate como disciplina e os valores que este inculca? Mira, para min o karate é unha disciplina moi boa. De feito, os nenos aprenden a ser moi respetuosos, pero moitísimo. Non somos conscientes hasta onde. Nos aquí vemos unha loita, entre comillas, entre eles, pero realmente os seus valores sempre son o respeto cos demais. Para min é importantísimo. Non sei que máis decirche, orgullosísimos deles. Por suposto, ao final, bueno, o deporte tamén forma o estilo de vida dos nosos nenos, non? Forxa unha parte moi importante da súa personalidade que estará elevada a todos os ámbitos da súa vida. Sí, eu sei, non propiamente, porque teño unha filla que se dedica ao deporte de alto rendimento, e leva moitos anos nel, e en realidade o cambio na súa vida foi moi notable. Eles teñen unha disciplina que ao final, sin darse conta, o levan a todos os ámbitos da vida, incluso aos estudios, co cual para eles é moi beneficioso. E aquí en Cedeira pois hai moitísimo deportista que, polo xeral, todos son bons no resto da súa vida, no resto das facetas da súa vida, tanto nos estudos como en todo o que se propoñen. Por suposto, ao final o deporte é un estilo de vida. María, bueno, este tipo de eventos deportivos moitas veces son simplemente vistos dende o ámbito simplemente deportivo, ¿no? De dar a coñecer o deporte, pero sobre baixo a túa opinión, crees que tamén é favorable para o concello en outros ámbitos, como pode ser o turismo? Sí, mira, os nenos además son as persoas que mellor fan publicidade de todo o pobo. Eles unha vez que ven á playa, lles gusta, tal, ao final aquí acaban volvendo moitos pais cos nenos, e xa non é só o día de hoxe, que temos a 625 participantes, con os seus correspondentes pais, nais, a madriña, os avós, que hoxe van a facer un gasto na vila, porque se non é un café, unha comida, sino tal.
e iso é moi bon para a hostelería, sino tamén a publicidade que eles dan despois. Si ven o pobo e lles gusta, eles van a volver aquí en algún momento. Entonces, para o pobo é moi importante ter este tipo de eventos. Por suposto, e bueno, ademais Cedeira ofrécenos diversos recursos, non, que nos invitan a volver. Por exemplo, ten a única praia do mundo con area negra que non é de orixe volcánica. Ademais de esta espectacular praia, que máis nos poderías dicir que é indispensable coñecer aquí en Cedeira? Mira, aquí temos os cantiles máis altos de Europa, a 4 kilómetros. Temos a playa, o Pobo, a playa da Madalena, que é a playa máis tranquila para os nenos, que é moi boa. Despois temos o castelo, temos un castro que se conseguiu agora leválo a cabo, temos unha excavación que é moi digna de ver e bueno, xa non che falo das rutas, senderismo, deportes de risco, tirolinas. En realidad o pobo está preparado para o turismo. É moi bonito, temos unha zona moi boa climatolóxicamente e un paisaxe increíble, co cual non che poido decir máis do que é Cedeira. Totalmente de acordo. Bueno, ademais, no día de hoxe a climatoloxía acompaña, non? Para que poidamos disfrutar de todos estes recursos. Se de alguna cousa estamos de acordo tras ver Cedeira, é que estas terras teñen un encanto especial e segurísimo que todos estaremos encantados de volver aquí noutra ocasión. Pois alégrome moito. Quedades invitados a vir aquí cando queirades e disfrutar de Cedeira. Bueno, Mairía, por dende a nosa federación, gustaríamos agradecerche unha vez máis a túa presenza aquí hoxe con nós. Esperamos terte de novo no próximo ano. Moitas gracias. Eu darlle gracias á Federación, dar as gracias á directiva do noso clube, que loitou por isto e o consegueu, que é moi importante, xa che digo, tanto para os nenos como para o pobo. Moitísimas gracias por a túa entrevista, María. Ata a próxima. Ata logo. Do Concello de Cedeira, xunto a María Bernas Díaz, concelleira do Rural, e Jesús Romero Carrocelas. Terceros puestos para Nerea Álvarez Ocampo e Estela García. Segundo, Aldara Rojo Neira. El primer puesto de campeona, Elisa González López. Preparados, Iker Lamelas, Alejandro Díaz, Thiago Cobao, Pablo García, tamén Lucía Folgueira, Teresa Brocos, Clon Llanes, Ángel Moral. Lucía Folgueira, Teresa Brocos, Chloe Llanes e Aina Moral. Cata Subirín femenino nivel apuntado. Terceros puestos para Aina Moral Castro y segundo puesto, Teresa Brocos Marcos. Primer puesto de campeona, Lucía Folgueira González. Preparado Iker Lamelas, Alejandro Díaz, Pablo García, Thiago Tobal. A continuación, cata juvenil masculino nivel iniciación.
Terceros postos, Iago Tomao Alonso e Pablo García Llano. Segundo posto, Alejandro Díez. E primer posto, campeón Iker Lamelas Belmont. A continuación, compite juvenil femenino máis de 52 kilos, nivel avanzado. Elena García Rey, Silvana Pérez, Carlota Seijo e Nayala Pin. Daniela García Rey, Silvana Pérez, Diz, Carlota Seijo e Nayala Pin. Carlota Jo Vidal, Silvana Pérez Díaz, Daniela García Rey. A continuación pasamos a compite juvenil femenino máis de 52 kilos, nivel avanzado. Terceros postos para Nayala Pin Soto e Carlota Seijo Vidal. Segundo posto, Silvana Pérez Diz. E primer posto de campeona, Daniela García Rey. E con isto damos un breve descanso, despois seguir tendo as medallas. Moi bons días. Bos días. Bueno, primeiro, noraboa por estas dúas medallas. Gracias. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Nerea Gym Sport. Bueno, Nerea, ves desde Pontevedra, un pouquiño longa viaxe, non? Sí. Crees que valeu a pena? Sí. Bueno, con esas dúas medallas como para decir que non, verdad? Contanos, que foi o que máis te gustou de viros aquí a competir? Que viñera meu amigo Gael e máis meu entrenador conmigo. Era teu objetivo para hoxe conseguir estas medallas ou foi unha sorpresa? Unha sorpresa. Bueno, Nerea, pois a que lle vamos a dedicar estas medallas? A meu entrenador que veu hoxe comigo, Diego, a meu amigo Gael e máis a miña familia. Pois dende aquí, para todos eles, que seguro que nos están vendo. Moitas grazas pola túa entrevista e enhoraboa de novo. Gracias. Perfecto, guapa. Siguiente. Sois todos de Lelenos.
días a todos e a todas. Nesta ocasión atovámonos coa nosa medallista de prata na categoría de comité juvenil femenino iniciación menos de 47 kilos. Moi bons días. Moi bons días. Bueno, primeiro, noraboa por esta medalla de prata. Moitas grazas. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Pois chamome Gala. Bueno, Ana, foi unha sorpresa... Lara, foi unha sorpresa... Gala, foi unha sorpresa para ti conseguir esta medalla? Pois sí, a verdade, é a miña primeira vez en comité. Carai, menudo comezo máis triunfal, verdad? Pois sí. Bueno, estarás contenta entonces co teu resultado? Moitísimo. E contanos, como te sentiche nos combates de hoxe? Crees que houve moita competencia ou foi fácil gañalos? Pois o primeiro creo que foi máis doado e que no segundo confiéime máis. Bueno, o importante é que é aprender disto, non? Seguro que no seguinte xa non nos pasa. Pois sí, já he aprendido moito. E bueno, contanos, que sería o que destacarías deste campeonato? Que foi o que máis te gustou de vir ata aquí? Pois pasalo ben, combatir, aprender novas cousas. Por suposto, ao final o máis importante é disfrutalo, verdad? Pois sí. Bueno, Gala, pois a que lle vamos a dedicar esta medalla? Pois o meu pai, a miña nai e o meu club. Pois dende aquí, para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo. A ti.
Ojalá. Sí. Todos os medallistas das categorías Cúmite Juvenil Masculino menos de 48 kilos avanzado, Cúmite Juvenil Femenino menos de 37 kilos avanzado, Cúmite Juvenil Femenino menos de 42 kilos avanzado, Cúmite Cadete Femenino menos de 61 kilos avanzado e Cúmite Cadete Femenino menos de 61 kilos iniciación. Colóquense no podio. Por favor, os deportistas Enrique Frank Romero, Fabio Rodríguez Tigre, Nicolás Castro, Nicolás Félez, sitúense no podio. Sitúense no podio, por favor. Sitúense detrás do podio. Repito, Enrique Fraga, Fabio Rodríguez, Nicolás Castro,
Suano o alguien a recoger la medalla de Nico, que Nico se marchó. ¿Qué Nico? Félix, los que van a Suano o alguien. Sí, a continuación pasamos a entrega de medallas en la categoría Comité Juvenil Masculino menos de 48 kilos. Entrega Manoli Rodríguez, concelleira de Promoción Económica do Concello de Cedeira, xunto a María Pernas Díaz, concelleira do Rural, con o alcalde do Concello de Cedeira, Pablo Diego Morera Gil. Terceros postos para Nicolás Félix Montesa e Nicolás Castro Martínez. Segundo posto para Fabio Rodríguez Cid. El primer posto de campeón Enrique Fraga Romero. Preparado juvenil femenino menos de 37 kilos, nivel avanzado. Olivia Parda, Teresa Brocos, Alma Fuentes, Mencía Vilas. Modalidad de comité juvenil femenino menos de 37 kilos, nivel avanzado. Terceros postos para Mencía Vilas Cortés e Alma Fuentes García. Segundo posto para Teresa Brocos Marcos. El primer puesto de campeona Olivia Parga García. Raquel Muñiz, Nicole Ramallo, Lara González. A continuación pasamos a modalidad de comité juvenil femenino menos de 40 kilos, nivel avanzado. Tercer puesto para Lara González Peña. Segundo, Nicole Ramallo Cabreiro. Primer puesto de campeona Raquel Muñiz Suárez. Preparados comité cadete femenino menos de 61 kilos, nivel avanzado.
Ariadna Pro, Sara Castellón, Sara Fernández, Ariadna Palacio. A continuación, comité cadete femenino menos de 61 kilos, nivel avanzado. Terceros postos para Ariana Palacios Ibarrey y Sara Fernández Fraga. Segundo puesto para Sara Castellón Lago. En primer puesto de campeona, Ariadna Pro Lorenzo. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con noso medallista de bronce na categoría de kata cadete masculino avanzado. Moi bons días. Hola. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esta medalla. Moitas grazas. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Chámome Víctor García e son do Club Helenos. Bueno, Víctor, do Club Helenos. Ainda queda unha tiradiña para chegar aquí a Cedeira, non? Sí, 2 horas e 3 cartos. Mais ou menos. Bueno, crees que valeu a pena a viaxe? Sí, moitísimo. E contanos, para ti foi unha sorpresa conseguir esta medalla? Bueno, nos xa nos entrenos xa estivemos planeando os catas e había unhas pequenas probabilidades de podio. Que ben, ao final o esforzo dá os seus frutos, verdad? Sí. Contanos, cal é a túa parte preferida de vir aquí a competir? Pois o momento de que dan as bandeiras, ese gustame moito a emoción de saber en la niña, non saber o que va a pasar. A incertidumbre, verdad? Sí, moitísimo. Que ben, Víctor, pues bueno, a que vamos a dedicar esta medalla? Pois a todo o club e a miña familia. Pois dende aquí, para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Grazas. Segundo puesto para Abril Rojo Ortiz. En primer puesto de campeona, Alba Rojo Neira. Preparados, comité cadete masculino menos de 3 kilos, nivel avanzado. Jacobo Casado, Andrés Ignacio Barreiro, Lucas Sánchez. Tamén preparados David Enrique Cortón, Alessandro David Baños, Raúl Rodríguez Paulino e Ángel. Por favor, sitúense no podio. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopamos coas novas medallistas na categoría de comité juvenil femenino menos de 42 kilos avanzado. Hola, chicas. Hola. Bueno, primeiro, noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Chámome Raquel, veño do Karate do Carballo. Chámome Nicole e veño de Escola Superior Karate Narón. Chámome Lara e vengo do Club LN. Bueno, chicas, para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabades? Foi un pouco sorpresa. Eu xa esperaba. Sorpresa. E como vos vichedes nos combates deste campeonato? Credes que foi moi difícil pasar as rondas ou non houve moita competencia? Eu creo que foi bastante difícil. Creo que estaba bastante ben, estábamos un pouco difícil. Por suposto, aquí vamos todas moi guerreiras, verdad? Sí. E chicas, cal é a vosa parte preferida de vir aquí a competir? O combate. Competir. Pues pasármelo bien. Por suposto, ao final disfrutar é o máis importante, verdad? Sí. A que vamos a dedicar esta medalla, chicas?
A meu pai e a miña nai que me viñeron ver hoxe. A miña familia e os meus entrenadores. A miña familia e o meu club. Pois dende aquí, para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Gracias. Gracias. Grazas. Lucas Sánchez Casado. Andrés Ignacio Barreiro Santoya. Andrés Ignacio Barreiro Santoya. A continuación pasamos a entrega de medallas en comité cadete masculino menos de 63 kilos, nivel avanzado. Tercer puesto, Lucas Sánchez Casado. Segundo puesto, Andrés Ignacio Barreiro Santoya. En primer puesto, campeón, Jacobo Casado Fernández. Preparado, Noel Bum, José Díaz Iglesias, Alejandro San Esteban, David Meire. David Meire, Joel Dombú, José Díaz. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité masculino cadete menos de 52 kilos avanzado. Hola, chicos. Hola. Hola. Bos días. Buenos días. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso club e como vos chamades? Buxicai Abelá, Alexandro Dini Baños. Chámame David Enríquez e veño da Escola Deportiva Sijam. Ángel Rodríguez do Club Karate Valga. Raúl Rodríguez Paulino del Club do Codó. Chicos, como vos sentiches nos combates desta xornada? Credes que foi moi difícil pasar as rondas? Bueno, estivo ben. Sempre é difícil pasar rondas, especialmente con algúns combates, pero sempre é difícil. Sí, foi complicado pasar as rondas. Sí. E para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabades? Para min bastante, a verdade. Non me esperaba esta medalla. Eu a medalla sí, pero o ouro non o esperaba... Bueno, sí, a ver. Pois a verdade é que non, esperaba quedarme baixo. Eu non me esperaba a medalla. E vos cantas horas lle dedicades semanalmente a facer karate? Eu 5. Eu kata 3, kumite 3. O 3 en total. Que preguntaste? Que non entendí. Hago dos de kata e uno de comité. Bueno, vemos moito esforzo detrás destes resultados, chicos. Para vos, contádenos, cal é a vosa parte preferida de vir aquí a competir? Pois participar. Estar aquí cos meus compañeiros. As experiencias. Ganar. Bueno, e ao final, a quen lle vamos a dedicar esta medalla? Eu ao meu pai e a Domingo. Aos meus entrenadores do meu club, especialmente a Cristian, que é o entrenador que me estaba axudando nestes combates, e a miña familia. A miña familia e ao meu club. A meus pais e a meus entrenadores, perdón. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Gracias. A ti. Grazas. Gracias. A continuación pasamos a entrega medallas a modalidade comité cadete masculino menos de 70 kilos, nivel avanzado. Terceros postos para Diego Cristinaldo e Anxo Ventoso Pouso. Segundo puesto, Javier Fraga Criado. En primer puesto, el campeón, Marcos Veiga Vilches. Preparados, Nicolás Carlota.
Samuel Roca, Pablo José Penedo e Iago Autrán. Nicolás Carrota, Samuel Roca, Pablo José Penedo, Iago Autrán. A continuación pasamos a avaliar el comité cadete masculino máis de 70 kilos, nivel avanzado. Terceros postos para el... Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité cadete masculino menos de 70 kilos. Moi bons días, chicos. Buenos días. Hola. Buenos días. Hola. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club pides? Pois eu son David Meire Fernández do Club Karate Maceda. Son José Roque Díaz Iglesias do Club Artes Marciales Fene. Eu son Jordan Wu do Club Shihan. ¿Cuál es la pregunta? Alejandro San Esteban López y el Club de Karate de la Gándara. Chicos, para vos conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou era o vosso objetivo para o campeonato? A ver, xa non é o primeiro bronce que gaño, polo tanto era o meu objetivo polo menos manterme en bronce, pero sí que é verdad que neste campeonato non contaba chegar a conseguilo. É a primeira vez que veño en comité e realmente non esperaba levarme nada a casa. Vin só para divertirme e tamén alegroume bastante conseguir a medalla. Eu estou un pouco sorprendido, en plan, porque levo pouco indo ás competicións e levei o oro. Era la cuarta vez que venía y pues pasó lo que esperaba, la verdad. Bueno, temos aquí a maior parte dos nosos deportistas moi sorprendidos gratamente, verdad, chicos? Sí. Sí. E contádenos, para vos, cal é a parte preferida de vir aquí a competir? Pois é a experiencia de mellorar en combate contra persoas que non coñeces nun combate real, digamos, que non se dá entrenando nun dojo ou sí, en clase. Probar as túas capacidades con outra xente e doutros clubes. Para min, pois, practicar con outra xente que non é do teu club e probar cousas. Para mí divertirme, la verdad. E credes que calquer persoa pode facer karate ou hai que cumprir unhas características en concreto? A ver, por suposto que hai que, o mellor, ter algún factor, algo fondo físico, pero, sin embargo, creo que algo que se pode animar calquer persona, que pode lograr calquer persona que o propoña, que pode chegar a facer karate. Eu creo que calquera persoa coa vontade suficiente pode facer karate. Eu creo que sería entrenar ben e con boa actitude. Cualquier persona podría. Bueno, pois xa escoitaches todos o que dicen aquí os nosos chicos, calquera persoa pode ir a facer karate, así que animamos vos a todos a que probedes, verdad? Sí. Genial, chicos, pois a quen vamos a dedicar esta medalla? Pois eu dedico a miña avoa, que non me veu ver, pero, sin embargo, quero dedicar porque a quero moito, é unha parte máis importante da miña vida. Pois eu, os meus familiares, que sempre me daron moito apoio, e os meus compañeiros e mestres de karate. Eu, ao meu pai, a meus amigos e os meus entrenadores. A mi familia e a mi maestro. Pois dende aquí, para todos eles, para esa boa que seguro que nos está vendo dende casa, moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Gracias. Grazas. Gracias. Gracias.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite cadete masculino máis de 70 kilos avanzado. Hola chicos, moi bos días. Hola. Buenos días. Hola. Buenos días. Bueno, primeiramente darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Iago Outrán del Buxecai, Albela. Pablo Penedo Collado e veño de Santiago de Compostela. Nicolás Carnota del Club Karate Kai Río. Samuel Roca de SK Narón. Bueno chicos, cales foron as vosas sensacións nos combates desta xornada? Credes que foi moi complicado pasar as rondas ou non houve moita competencia? Houve buen nivel, pero sí, se nota que hai... Vamos, sí. Hai moito nivel nesta categoría e algún día aspiro a ser tan bo como todos eles. Bueno, nesta categoría xa nos conocemos casi todos. Sí, Galicia ahora mismo está a un nivel bastante bo, pero podríase decir que sí, é complicado ainda pasalas. Bueno, é bastante complicado, unos rivales difíciles, pero bueno. Iso é unha boa señal, non? É dicir que todos estamos mellorando nas competicións, verdad? Claro, pouco a pouco, a medida de los entrenamientos, del esfuerzo que le pones, poco a poco tú no notas la mejoría, pero se sube el nivel de la categoría. Sen dúbida, chicos, ao final todo esforzo dá os seus frutos. E contádenos, vos esperabades conseguir esta medalla ou foi unha sorpresa? Bueno, xa se sabía que había algúns que iban a estar aí arriba. Entre eu e o meu compañeiro Samu sempre estamos aí un ou outro, pero bueno, esta vez fun eu como pode ser eu. Como dice Nico, difícil, pero bueno, me esperaba este segundo puesto. Yo opino que fue difícil, pero que se pudo pelear y me parece que fue un buen combate, los tres en general. Fue bastante difícil, sobre todo porque en esta categoría hay muchos combates de gente muy buena y bueno, pues no me esperaba la medalla. Bueno, sí, porque somos 4, pero bien. Que ben, pois todos moi gratamente sorprendidos polo que vexo. Chicos, para vos é complicado compaxinar a vosa vida escolar co karate de competición? Bueno, dependendo a vida escolar en sí, no, porque dependendo de os estudios e os exámenes, cádrame bastante ben por ahora cas competicións e non teño moito estrés cos exámenes, pero hai veces que é bastante jodido. Pues no, la verdad, tengo un horario y hago karate desde las 7 hasta las 10 y después antes lo que viene siendo la escuela y poco más. Yo creo que lo llevo bastante bien, estudio en casa, en la pasantía y luego voy a entrenar y me compagino bien con los estudios y el entrenamiento. Yo lo llevo bastante bien, la verdad. Los estudios y el karate me encantan, bueno, más el karate. Y bueno, pues voy a entrenar 3 días a la semana y es lo que más disfruto. Genial, uns chicos super organizados, así da gusto. Bueno, pois a que lle vamos a dedicar esta medalla? Bueno, pues como siempre, a todos os compañeiros, coas entrenadores que entrenan conmigo, a familia, que nunca está de más agradecerlo. Yo a mi familia, a mis compañeros que siempre me están ayudando, entrenos y sobre todo a mi entrenador, que hoy no puedo venir, pero se lo dedico a él. Yo a mi familia, a mis compañeros y a mi entrenador sobre todo porque es el que más me anima a seguir compitiendo en el deporte. Yo dar gracias a toda mi familia y a mis amigos y a mis compañeros de karate, sobre todo a mi entrenador también, porque son los que me han apoyado en todo este tiempo. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola vosa entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Moitas grazas. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias.
Enlace tatami 2, mesa central. Enlace tatami. Enlace tatami 2, mesa central. Categoría Comité Juvenil Masculino, menos de 54 kilos. Avanzado. Prepárense no podio Ramón Vázquez Vila, Borja Rafael Planas, Mateo Prol e Iker Lamelas Belmonte.
favor, sitúense no podio. A continuación pasamos a entrega de medallas na categoría juvenil masculino menos de 54 kilos, nivel avanzado. Terceros puestos para Iker Lamelas Monte, Mateo Prol Avalle. Segundo puesto, Borja Ganas Juncal. El primer puesto de campeón, Raúl Vázquez Vila. Entrega María Pernas do Rural, junto con Manoli Rodríguez, concejera de Promoción Económica, acompañados de Óscar Lafuente, presidente de la Federación Galega de Karate. Preparados tamén Comité Cadete Femenino menos de 47 kilos, nivel avanzado. Prepárense Lía Penabaz, María Ventureira, Lucía Tolceda e Ainara Vázquez. Tamén preparados Daniela Miguinho, Carla Covelo, Margarita García, Yaita Silvent e Adriana López. María Ventureira, por favor. Lía Penabaz e Ainara Vázquez. A continuación pasamos a modalidad del Comité Cadete Femenino menos de 47 kilos, nivel avanzado. Terceros puestos para Ainara Vázquez Castañeda e Lucía Tolceda Constela. Segundo puesto, María Ventureira López. El primer puesto de campeona, Lía Penabaz González. Preparados Daniela Miguinho e Carla Covelo. A continuación, Comité Cadete Femenino menos de 54 kilos, nivel de iniciación. Segundo puesto para Carla Covelo López.
primer posto campeona Daniela Minosoalleiro. Preparadas Margarita García, Yaiza Silvent, Adriana López. A continuación pasamos a modalidade de combate cadete femenino máis de 61 kilos, nivel avanzado. Tercer posto para Adriana López Anillo. Segundo posto para Yaiza Silveira. E primer posto de campeona Margarita García Cáceres. Preparado Rodrigo Marca, Ander Castro, Sebastián Ionur San Pérez. Ander Castro Núñez. Ander Castro Núñez. Club Buncay. A continuación pasamos a ver medallas en la modalidad de combate juvenil masculino menos de 54 kilos, nivel. Terceros postos, Xavier Pérez González y Sebastián Bolay Galatano. Segundo posto, Ander Castro Núñez. El primer posto, campeón Rodrigo Barca Periscal. Por favor, Noa Ulloa, Sara Torrecilla, Lucía Piñeiro e Nathan Blanco. Pódense no podio.
Sara Torrecilla. Y por último, pasamos a entrega medallas a modalidad de comité cadete femenino menos de 54 kilos, nivel avanzado. Terceros puestos para Naja Blanco Romero e Usía Piñero Marcuño. Segundo puesto para Sara Torrecilla Castro. El primer puesto de campeona, No Ulloa Vázquez.